Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Moi boas, querida audiencia, estamos nos Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Este é o programa 2 xa. E hoxe, bueno, sabedes que este ano a emisión vai a ser un pouco así aleatoria. Pode ser que este programa que grabemos hoxe acabe emitido dentro de 2 meses. Entón non imos dar novas por agora. Imos centrarnos no invitado deste programa. É un invitado moi guai, xa veredes. Eu xa o coñecía de antes, el vai nos a contar como é que xa coincidiríamos noutro centro. Ten unha profesión ademais tamén vinculada coa música, é moi xove. E ademais ten pensado seguir os seus estudos cunha carreira que tampouco é moi convencional dentro do mundo da música. Entón, xa sen máis, imos dar a benvida a Anxo Heitor Caamaño. Boas, Cristian. Moi boas, Anxo. Bueno, nos agora imos xa un pouco a desvelar cousas. Xa nos coñecíamos da Asociación Rosalía de Castro, de Padrón. Exactamente. Te tocabas a gaita, me tocabas percusión e gaita. Sí, máis gaita que percusión, pero sí, aí estaba. Vale, ti eres de por ali, da zona, non? Sí, eu concretamente del Estrobe, do Concello do Lago de Todro. Vale, el Estrobe está ali pegado xusto a Padrón. E o que mola é que este podcast, un dos motivos de facelo era para que a xente falara en galego. Pois eu penso que Anxo é agora dos poucos galego falantes que temos no conservatorio, ou creo que o único. Se hai alguén máis que se manifeste que veña o que veña o podcast. salen por aí. Que non se esconda. Entón, ademais ten un jalego moi guai da zona esa da comarca do Sar, e nada, hoxe charlaremos un pouco con el. Bueno, contanos, como acabas no conservatorio? Aquí, a ver. Aquí en Vigo, como acabo aquí en Vigo. Pois, nada, eu me vir este ano a estudar o ciclo superior de sonido aí ao liceo. E ao final, pois, estuve en lista de espera, saleu a última convocatoria e seguí en lista de espera. E, bueno, xa tiña para aquí o traslado feito, e dixen, bueno, empezo dali. E despois acabei entrando, pero por tema de como tiña aquí os horarios, pois ao final decido deixar de lado e orientarme a preparar xa a prova para a carreira que quería estudar eu, en vez de esperar a acabar o ciclo. Ben. Ti estás en percusión, verdade, non? Sí. Estás en percusión, pero xa podemos empezar por aí. Non tes pensado seguir con percusión? No. Vale, contanos, como é eso que carreira que queres facer ti? Pois é unha carreira aquí na península moi pouco conocida, hai en moi poucos sitios. Si xa sales para fora, pues, a Ámsterdam, no Conservatorio de Ámsterdam, La Haya, é máis común. Tamén xa está enfocado de outra forma diferente, o sea, das o mismo, pero como de outra forma. O problema, se te queres ir a estudiar ali, pues, que despois a validación de título aquí, pues, igual se che complica. Bueno, estamos falando dunha titulación superior que se chama sonoloxía, verdade, non? Sí, a parte de aquí levará 2 anos, 3, desde que a sacaron. Sí, son carreiras que demandaba o público. Bueno, a Anxo tamén o coñezo aquí porque está na materia de produción que impartimos os venres, que é un pouco como esa antesala, non? Ao que vai ser a carreira. Sí, é o único que podes sacar do que se ensina no grado profesional que che sirva para esa carreira. Claro, recordamos que hoxe en día a un músico exixenlle moitas cousas, non? Pois saber producirse, saber como ten que soar, como ten que amplificarse. Esa carreira vai por aí un pouco. Sí, mismo hoxe en día a figura do músico, desde a miña opinión, pois tens que saber facer de todo, desde facer o teu marketing, levarte as redes sociales dunha forma xa, como se di, xa moi a rajatabla. Sí, tes estas rutinas. Ahora é unha pena porque ahora, claro, antes ti eras bo músico, non? Tocabas, estudiabas na casa e xa está, non necesitabas nada máis. Ahora parece que o menos importante é o que máis falta fai. Claro. Sí. O menos importante ahora é ser bo músico, saber todo o resto, estar presencia nas redes, saber como tes que sonar. A ver, sempre está ben ter os coñecementos, non? Entón, nesa carreira, aquí sabemos que temos en Vigo unha que de produción e xestión, sí. Sería máis como produción e sonorización, non? Bueno, claro. Sí, abarcas
a ver, non todo o que das en produción e xestión, como por iso hai unha carreira específica para iso, pero sí que abarcas moitos campos, inclusive collendo todas as especialidades que hai no grau superior, porque na carreira sigues co instrumento a un nivel secundario, pero sigues avanzando. Despois, pois eso, tamén aprendes de informática, a programación de DAOs, plugins, ese tipo de cousas. Tamén tes a física do sonido, que é a electroacústica, todo, como sonorizar, como funciona, se comporta o sonido dentro pois, dunha grabación, dun espacio cerrado, dun espacio aberto, con X características. Nada, despois pues, o que día a carreira de sonología o aprendes a ser produtor. Para min unha carreira que che abre, a verdade, bastantes portas. Sí, hoxe en día, sí. Por exemplo, os que fomos máis autodidactas, non? Ao final, o mundo real da música exixe nos ter outra serie de coñecementos, pois sí que nos alegra que haxa este tipo de carreiras, porque é certo que cambiou o paradigma do músico hoxe en día. Bueno, genial. A ti non che queda moi a desmán ese mundo porque ti tes outro oficio, non? Aparte, bueno, xa te dedicas dende fai tempo. Conta. Claro, lávame chamando xa desde pequeno me criei con eso. Cando era pequeno, meu tío ainda traballaba como DJ. Pillei os seus últimos anos. Xa de pequeno pues, andaba con el cando ele estaba no piso en Ribeira que a mesa a voltas. Andaba eu por ali. Daquela non facía nada. Simplemente lle daba o vinilo de diante para atrás, subía, baixaba un fado e era xa. Pero é o recordo máis lexano que teño desde do mundo ese, do que pode ser a produción ou sonorización e todo iso. Claro, cantos anos levas pinchando? Pinchando, pois, ahora mismo 3-4. O sea, empecé fai 3-4 anos. Pinchando, bueno, picando discos, picadiscos ou DJ, en vinilo, non? Analóxico. Sí. Entón, que da resistencia aí, de picar en vinilo. Outro día podemos facer unha clase de como é. E claro, antes falábamos na hora anterior estivemos falando, bueno, de que recentemente estas semanas morreu Quincy Jones, un gran produtor. E ten unha cultura musical moi interesante para a súa idade. Anxo, estamos falando de grupos máis da estética rock, pode ser dos 80, dos 90. De onde che ven toda esa cultura musical? Pois eu diría que de onde sale principalmente é pois, de meu pai, sobre todo da miña familia. O sea, sale todo inculcado de aí. Había moito vinilo na casa? O sea... Que eu recorde, o sea, había. Meu pai ten unha discografía pues, bastante boa, a miña nai igual, tana. Pero xa cando eran eles máis xóvenes, antes de que eu existira. Cando eu existín, sí, o primeiro que coñecín foi en soporte físico, pues, cassettes e CDs, pero cando eu xa empecé a buscar música pola miña conta ou tal, foi todo en sistema digital. Guai. Se te parece ben, podemos escutar algún dos teus temas máis electrónicos de composición propia e logo seguimos charlando, parece che ben? Sí. Ten nome este que íamos a escoitar agora ou...? Pues ahora mismo, no. Bueno, eso sempre se pode bautizar despois. Pois imos a escoitar un poquinho de Anxo, da súa parte máis electrónica, e logo seguimos falando.
pois aí tiñamos xa en primicia un tema que aínda non está editado, non? Anxo. Non está nin acabado, ainda me quedan partes por facer. Bueno, Pero pois nada, como dentro de adianto. pouco teremos unha sesión xa en directo del. Unha pregunta que tiña eu, claro, ti faces este tipo de música, non? Pero claro, cando te chaman para picar discos ou para sonorizar un sitio, bueno, pues para poñer o ambiente, de que tipo de sitios te chaman? A ver, contanos. Normalmente, pois, bares, e máis bares, e bares. Vale, Suele ser o máis demandado. Bueno, acórdame nas festas da Pascua de Padrón, aí as tantas horas intempestivas que estaba poñendo ali a música Anxo, e claro, decíamos, bueno, o que pon os discos debe ser da nosa idade. E despois vai Anxo, estaba aí Anxo aí arriba. O sea, era Sí. unha selección moi... Bueno, non deixaba de ser, bueno, tampouco temas míticos, non? Pero Claro. sin chegar a ser o comercial, tampouco eran... Saltaron para todos os públicos, que conoce todo o mundo, pero que, bueno, aí, pois xa que non podía pinchar o que de verdade a mí me mola, pois algo que me mola é que lle mola ao público tamén. É certo, unha cousa que a min sempre me sorprende, non, dos DJs, é como fan para intentar evitar todas as peticións que che veñan, porque sempre che ven ali, Eso é o máis duro do traballo. O máis fácil é poñer un datáfono e cando che veña alguén, ala, si queres, paja. Esa é boa, esa é boa. No, esta dedica má para esa chica. A cuota, mira, ya está aquí por convenio de DJ. Sí, hai sí, que poñer. eu creo que sería a mellor solución, porque aparte sempre está o típico que che van unha vez, acaba o tema e xa queres que lle poñas outro de siguiente. Cando ti, pois é un traballo no que te preparas o teu set, a tua sesión, e tes os temas que van sonar en cada momento, xa os tes postos de antemán, pensaos, que porque teñen que cuadrar, pois depende, hai moitas formas de pinchar, podes pinchar polo círculo de quintas, tens que encaixar as tonalidades, ou podes pinchar por a oído, que van a ser o mismo, pero bueno, non tan exacto, e xa se usa máis na electrónica, porque son ritmos máis de percusión ou armonías máis simples. Claro, para os que nos, perdón, que te interrumpa, para os que nos escoitan, é claro, non é poñer un tema despois outro darlle a play, é sincronizar dous vinilos por tempo, non? Por tonalidade, claro, por tonalidade, e despois xogar que a ecualización para que o cambio dun a outro ou a convivencia dos dous xuntos mentre faz a mezcla sexa o máis sencilla posible, o sea, o se nota o mínimo posible. Cantos vinilos levas normalmente a unha sesión desta? Depende da duración da sesión, pero, bueno, sei eu, pois hoxe en día pinchando en bares como pincho por hora, pois igual teño que facer 3 horas. En Pascua, cando me biches ti, pois estaba facendo 6 do tirón. Vinilos, pois se tuvera que pinchar, se facer unha sesión de 6 horas cos vinilos que teño, pois levaría, se teño 200, pois a mitad ou algo máis. Pois esas 6 horas. O sea, te necesitas xa ser un axudante para os vinilos. Pero bueno, é un oficio que a mí me acordome un amigo que me ensinara a estudar en vinilo. Decían, tú eres músico, tens que saber, porque claro, non sabemos de BPMs nin de tonalidades, pero ti sí, entón ti xa vas a ir pensando como ensamblar un con outro. A verdade é que pareceme un arte moi guai o de combinar os vinilos. Despois de eso xa non é só o vinilo. O sea, se te colles pois, aos grandes que empezaron co estilo Detroit do techno, cando foron os inicios do fenómeno rave, así en Gran Bretaña, Detroit, Berlín, pois se te miras a Jeff Miles, que é un clásico da electrónica, igual que o seu tema o The Bells, se alguén non o conoce, non siga electrónica. O sea, non di que é tan fanático como di. E temos xa unha primeira recomendación de Anxo. E aparte de vinilos, levas algunha vez levaches algún secuenciador ou algún claro, sampleador? Eso era o que ia falar. Eu normalmente, pois, se vou pinchar o que é techno, música electrónica, normalmente que a mesa, co mixer e cos dous giraplatos, sueles apañar, porque xa a mesa en sí che trae efectos, e xa os podes tirar, ten un canal específico de efectos, e xa os tiras desde aí, e axustas. E despois, por exemplo, para pinchar música máis actual, pois agora compreime unha mesa xa digital. E entón xa é plug and play. Pínchala descargas o programa, pínchala no portátil, abres a aplicación da que descargar música, e xa tiras directamente o tal, é o mismo, tiras de efectos ou o que sexa. Pero para pinchalo un analógico, que eso sí que xa movida, xa se usaba antes, polo tema de que ao pinchar en vinilo non podes facer un loop como faz con a mesa digital.
Entón xa había unhas mesas específicas para iso, que eran mesas de efectos, non podías facer loops, tirar samples, o que non che permitía facer o vinilo, que podes facer agora nunha mesa actual. Sí. Claro, que ahora pincha xente, o sea, pon música de xente que nin sabe moito do que, dan ya é todo automático, estás aprendendo como... Aí está o dar no dilema de o botón sync vale para algo ou simplemente joda a figura do DJ. Pero bueno, pasa tamén cas fotos, pasa con todo. Ahora estamos con tantos avances de que pérdense o oficio principal de moitas cousas. Bueno, podríamos estar falando aquí de pues, toda a mañá, toda a tarde. Pero imos ir con unha sección. O ano pasado, por exemplo, ti non estabas, pero nos contos da Miñoca tiñamos unha sección que eran as preguntas da Miñoca. Pero este ano non. Este ano temos unha última sección que é as recomendacións da Miñoca. As recomendacións da Miñoca. Bueno, entón, nesta última parte, os convidados que veñen recoméndanos un grupo e dese grupo un tema para que a audiencia do conservatorio, ou todos os que nos queren ver, que coñezan o grupo. Eu sei que ti a maiores de como DJ, que tes unha banda, entón este é o momento, penso eu, non? Sí, estamos empezando. Eu creo que se recibimos o apoio, podemos ter un bo futuro. Contanos, como se chama a banda? Teño aquí Five Star Service. Sí, Five Star Service. Servicio de 5 estrellas en inglés. E que tipo de música é? Nos compoñemos hard rock, queremos volver ao hard rock que se facía nos 80, 90. Ao mellor tamén combinado con un toque punk. Por como pode ser a miña voz, a sonoridade que ten ou tal. Cantas ti? Sí, eu empecé sendo, cando empezamos o guitarrista máis eu a quedar así para tocar tal, eran batería e guitarra, pero despois empezamos a tomar en serio, non encontrábamos cantante e dixen, ala, pois vou a cantar, dame igual o que dixen. Pa diante a carretera. Aquí estamos, agora somos xa 4, está o grupo completo. Grupo. Claro, ahora mesmo estamos editando o primeiro álbum. Temos 2 temas xa en Spotify, YouTube, así que xa sabedes. Escutaremos despois un, non? Despois, ahora porque nestes programas desta segunda tempada rematamos cunha das pistas propostas polos convidados. Tedes 2 temas, non dis? E algún bolo por aí á vista? Temos o 15 de decembro en Padrón, no auditorio. O auditorio de Padrón, o 15 de decembro? Sí. Ostras, pois apúntome esa. Aparte, nós non vamos cobrar nada porque é un rollo benéfico que facemos xunto cuns amigos que organizan unhas batallas de rap. Entón abrimos noso evento, despois van as batallas de rap. É todo para recaudar, pois se xa comida, xoguetes, non sei en que vai quedar a cousa. A idea é recaudar para poder donar nas Navidades a Cáritas ou a Cruz Roja. Pois unha boa cousa, sabedes, ante que sodes de Vigo, está aí ao lado o Padrón, 15 de decembro, Five Star Service, no auditorio de Padrón. No auditorio de Padrón. E bueno, despedimos o programa con algún dos temas que tedes colgados xa nas redes. Que temas coitamos? Eu diría que extraes del rock and roll. É o do que está subido o mellor. Despois ainda se veñen mellores temazos. Bueno, pois moitas grazas por estar aí. Xa sabedes que isto é Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo. Se queres participar, non tenes máis que mandarnos un correo podcastemusvigo@gmail.com ou escribirnos polas redes. Sabedes que se vos gusta, compartide. Este contido é gratis, estas miñoquiñas son gratis e atraen a máis peixiños. Despedimos este programa con estrellas del rock and roll de Five Star Service. Graciñas, Anxo, por vir. Nada, un placer.
Os Contos da Miñoca, o podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo.